xa dende moi pequeno recordo eu pasaba moito tempo na casa do meu avó de Regina Barbeiro, conocido por todos aquí, e meu tío Vicente desde moi pequeno me fixo masticar música de todos os estilos, non? Música, literatura, pero sobre todo música tradicional, ópera, punk, rock, heavy, o sea, ali entraba de todo, entonces vas collendo unha elasticidade no oído moi boa. Co paso do tempo a miña xuventude, sempre na miña pandilla había música, todo xiraba, cambiar cintas, tal, era todo música, ¿no? Pasado o tempo, estábamos aquí na agrupación instructiva con un grupo de teatro. Ernesto nos pide a dous do grupo que nos metéramos na xunta directiva para ter un enlace co grupo, e xa empecé unha relación de organización. O sea, xa empezamos a traballar en facer concertos, exposicións, charlas, café concerto fixemos aquí na agrupación moitísimos, e pouco a pouco pois fun desde ese lado da música organizando, non? Curioso é que levaba creo que 10 anos aquí na directiva da agrupación e me chaman para o Club Marítimo de Redes e me interesaba poñerme de presidente porque se iba a coller unha nova directiva, e recordo que eu lles dixen me parece moi ben, pero o deporte ahora mesmo non está na miña vida, está a música, entonces eu veño, pero a condición aquí é que tamén se fagan cousas de música. E aí naceron os Callos and Blues e o Rock Amouco e, bueno, e todos os concertos que fixemos, non? Durante moitos anos organizando, pois, 2-3 citas anuais que con moita relevancia, non? Un equipo de xente traballando e da verdad que nos sentimos orgullosos, non? Eso, un equipo primeiro coa agrupación instructiva, con Ernesto e a súa xente, logo co equipo do Club Marítimo. O curioso é que, bueno, pasan os anos, eu deixo o Club Marítimo por familia, por traballo, teño que apartarme un pouco, ahora vivo na vila, en Pontedeume, e pasan os anos e curiosamente un amigo que nada tiña que ver coa música, penso que non escoitaba máis música que poñían en Radio Nacional, bueno, na radio, a muller lle regala unhas clases de guitarra. E dixen, bueno, pois si vas eu tamén. Eu había intentado poñerme do outro lado da música con os cursos que organizamos aquí na Tenencia, nesa época, uns cursos de guitarra, pero bueno, eso non callou, non? E nesta vez pois foi curioso porque eso acabou desembocando en que con outros amigos formamos unha banda. Empezamos unha banda e empezamos a facer temas nosos e algunha versión e tal, e bueno, pois xa te diste, que curioso que pasei toda a vida escoitando, organizando, e agora me vou po outro lado, non? Ese proxecto non cristalizou, pero sí, aos poucos meses empezamos outro proxecto no que estou implicado ahora mismo, en Kivan Rey, e a verdad que xa levamos 2 anos, parón coa pandemia. Bon, parón non, porque no tempo de pandemia fixemos 2 videoclips que están colgados nas redes pero bueno, ahora recuperamos con máis forza. Temos xa concerto para o día 30 de xullo en Pontedeume, na Sala Guión, e bueno, un poquinho desde a humildade, non? Que non son músico, son aficionado, sei pouco máis que 4 notas, non? Pero sí que a ilusión, a paixón de ter un proxecto anima moito. A miña filla, non sei se gracias a eso vai a clases de piano, toco piano desde menos anos e lle gusta moito a música, e entón, eso, foi unha relación de vida, non? Coa música. E como ves o sector na comarca? Porque sí que é certo que non, dende hai moitísimos anos sí que houbo moitísimas bandas, non, de distintos estilos, etcétera. Como ves agora mesmo a situación da música, das bandas aquí pola nosa zona, pola nosa comarca? Bueno, quitando o problema da pandemia, realmente hai unha cantidad de calidade de músicos impresionante. Eu tive unha sorte de que, bueno, me fui a vivir a Pontedeume non pola música, pero ali temos unha cantidad de bandas para un pobo tan pequeno. Penso que ahora mismo no local de ensayo compartimos, penso que son 10 ou 12 bandas, non estou seguro. Está a Escola de Música Charamela e logo músicos particulares que ensinan nenos tamén, non? E hai en condicións normais hai unha actividade cultural e musical
tremenda, ¿no? O sea, eu, desde que empecé en isto, tamén estuve por outro grupo que de Trebellos, que música para nenos que actuamos aquí na Tenencia, e aí florecen as iniciativas, os concertos e o sea, realmente un pouquiño meterte no mundo e apaixonante, non? É unha historia que tal. En a comarca esperemos que todo siga para diante, porque é impresionante que eu mesmo me sorprendo que cada día descubro un artista novo de menos de 20 km a redonda cunhas condicións que diste isto é unha maravilla, o sea, unha pena necesita máis, quizá máis proxección desde as institucións, como se fai na Tenencia, non? A cantidad de concertos que hubo aquí que estades promovendo ahora con xente nova que pasou por aquí, xente, eso necesita unha proxección moito máis desde as institucións non gubernamentais e gubernamentais, non? E penso que é moi importante porque hai moitísimo talento e é importante que a xente conozca porque se levarían verdadeiras sorpresas.